Mamá, quero ser feminista e escribir, como Carlota, un diario violeta, onde apuntar eses machismos que non nos son en pequeno, ao contrario, pretenden que mordamos a mazá. Pretenden mesmo que non teñamos un cuarto de noso, como lle pasou á criada dese conto no que nos maltrataban. Non é xa tempo de segredos. Somos mulleres. Queremos mirarnos en calquera espello. Queremos impedir que ese monstro de ollos verdes nos encerre nunha amnesia colectiva e quedar no umbral dos soños. Non somos unha, somos moitas, que imos impedir o sexismo cotián, porque todas e todos teríamos que ser feministas, con moito orgullo, coñecer a historia da teoría feminista e berrar: non estamos soas e non estamos máis guapas por quedar caladas.